Mentres está procesando o vídeo, nos sae esta ventaniña que pon waiting to be processed, que, bueno, pues eso, nos toca esperar. Pero mentres vou a ensinarvos como se fai, pois, para subir un vídeo que ao mellor xa está en YouTube, como pode ser esta, a vida antes dos dinosaurios. Imaginemos que me interesa este documental. Utosaurus, un antepasado lejano de las tortugas. Aunque no Bueno, tiene pues caparazón, o su caso lomo está é cubierto por unos duros. que eu se lle dou a compartir, danos este link de aquí. Todos os vídeos teñen esta dirección URL, copiámola, imos a .sub. Entonces, título do vídeo, pois, a morte dos dinosaurios. Descripción, como sempre, unha proba de subtítulos. Tamén a licencia, pois veña, dominio público, linguaxe, está en Spanish, SP, Spanish, ben. Xénero, pois documental, documentary, produtor, director, paso, non o sei. Dolle esta, porque así permito que outros podan subtitular se quero. E antes, dimos aquí, upload file, é dicir, para subir un arquivo dentro do noso ordenador, pero tamén podo engadirlle un enderezo de internet, que é o que nos pon aquí, crear dende un enderezo existente de internet. Clico, se me abre unha xanela na que nos pon URL to video file. Bueno, pois pego o enderezo que copiei antes do vídeo dos dinosaurios e doulle a guardar, save. E comézame automáticamente a procesarme outro vídeo. Ahora sí que me toca esperar a que se procesen. Esperarei uns minutiños e cando estén, pois facemos a proba de subtitulado para que vexades o doado que é.